lugar quero pedir disculpas pola miña falta de puntualidade. Rogo que se disculparme, mas que procurei non volver a ser impuntual. Damos comezo entonces á sesión plenaria deste Concello de Boqueixón, como cada para hoxe, cos seguintes puntos da orde do día. Primeiro punto, aprobación da ata da sesión do Pleno do Concello que tivo lugar o 29 de setembro de 2021. É o segundo punto, que sería aprobación da ata da sesión do Pleno do Concello que tivo lugar o 6 de outubro de 2021. Então, creo que se nos facilitou a todos as dúas actas. Paso a palabra ao portavoz de veciños de Boqueixón, por si ten algunhas alegacións que facer a estas dúas actas. Ben, boa tarde, nos vamos a aprobar as dúas actas, pero sí que na acta do 29 de setembro quixéramos recordar que aínda nos queda algunha resposta por pasarnos, e xa recordamos o mesmo 29 de setembro, o sea que dous meses despois aínda seguimos esperando por algunha resposta de plenos anteriores. Pero aínda así vamos a apoiar, porque o vemos, que está ben. Portavoz do grupo de goberno. As dúas actas, entonces. Terceiro punto, desafectación do dominio público local do camiño número 1464 de Donas pola súa consideración de servidume de paso. E este punto ven polo seguinte: había un camiño, unha servidumbre, un carreiro polo cal os veciños de Donas utilizaban para chegarse ao muiño, aos muiños que hai ali na zona do rego de Valpedre. Entón, realmente ese camiño era unha servidumbre de paso para cruzando toda unha finca grande, que era a finca de Juan Manuel ou dos seus antepasados. Todo o mundo usaba ese camiño, pero realmente non era un camiño público, non era un camiño que está marcado por ningún tipo, que cruzaba toda unha finca. Entonces, os novos propietarios solicitaron que se quitase ese camiño de inventario, porque non era un camiño, digamos, como tal, un camiño con tanta medida, todo eso, e que quedase como servidume de paso. Ao mesmo tempo, o que solicitan tamén é que vai quedar así, facer constancia de que ese servidumbre, en vez de ser cruzando a finca por onde iba, que se faga no trozo que queda pegado ao rego. Entón, vanse encargar de manter limpo eses 2-3 metros que hai pegados ao regato, porque non tampouco non poden chegarse el, todos van facer esa servidumbre, queda pegada todo ao regato, hasta o moinho que é o que querían os veciños de Donas. Falando cos veciños de Donas, en principio comentou eso, en principio con eso que se quede constancia de que se por onde vai a ir ese camiño, en principio parece que non vai a poñer ningún impedimento. Hoxe mandaron, que tardaron en enviar o plano con esa documentación, entón vou pasar ao grupo por WhatsApp para que vexades o que presentaron hoxe. Entón, agora paso. Se propón entonces ao pleno é o seguinte: a alteración xurídica do camiño número 1464 de Donas, alterar a cualificación xurídica retirando do dominio público o camiño número 1464 de Donas, que dá acceso ao muño existente na parcela catastral, con esta unha referencia catastral, no senso de modificar o seu carácter público, quedando o mesmo como unha servidume de paso, con acceso á veciñanza con dereito de paso sobre o dito muño. Entonces, segundo, modificar o inventario do inventario municipal
de camiños públicos, modificar o inventario de camiños públicos no senso de retirar do mesmo o camiño número 1464 de Donas, que pasa a ter consideración de camiño de paso. Terceiro, información pública, vai someter a información pública o expediente durante un mes a efecto da presentación de reclamacións. O prazo de exposición pública do expediente iniciará o día seguinte ao que se publique o correspondente anuncio no boletín oficial da provincia da Coruña. Durante o dito prazo poderá ser examinado por calquera interesado nas dependencias municipais para que se formulen as alegacións pertinentes. Se no dito prazo non se presentasen reclamacións, considerarase modificada definitivamente a alteración xurídica do camiño, número 1464 de Donas, que pasará a considerarse unha servidume de paso e a correspondente modificación no inventario municipal de camiños públicos. Cuarto, notificación a recursos. Este acordo é un acto de trámite, polo que non é recorrible, sen prexuízo de que os interesados poidan manifestar a súa oposición ao dito trámite para que se tida en consideración no acordo posterior que lle poña fin ao procedimento, tal como se dispón no artigo 112.1 da Lei 39/2015 do 1 de outubro do procedimento administrativo común das administracións públicas, sen prexuízo de que poida utilizar calquera recurso que estime oportuno. De non presentarse reclamación, se considera elevado automáticamente a definitivo o acordo inicialmente aprobado, porase fin á vía administrativa e contra ela poderás interpor un recurso potestativo de reposición ante o pleno no prazo dun mes contado dende o seguinte ou da súa notificación, segundo dispoñen o artigo 123 da Lei 39/2015 e o artigo 52.1 da Lei 7/1985 do 2 de abril, reguladora das bases do réxime local. Tamén poderá interpor contra esta resolución acordo un recurso contencioso administrativo perante o xulgado de contencioso administrativo no prazo de 2 meses contado dende o día seguinte ou da súa notificación, segundo dispón o artigo 46.1 da Lei 29/1998 de 13 de xullo, reguladora da xurisdición contencioso administrativa. En todo caso, poderá utilizar calquera outro recurso que estime oportuno. Moción. Doy parte da palabra ao portavoz de veciños, por si, e tamén si eso todo estou disposto a aclarar calquera cousa, dúbida que podías ter sobre este expediente. Ben, nos tiñamos feito unha síntesis porque o punto era un pouco longo no, e era, eu creo que bastante lioso para enterarse perfectamente de onde viñan as cousas, pero acaba de facer unha síntese o alcalde que basicamente coincide co que tiñamos anotado, polo tanto entendemos e non incidimos máis. O que sí que queremos facer deixar constancia é un recordatorio aos membros desta corporación que o grupo de veciños no ano 2017, cando se aprobou o inventario, fixeron unha crítica a este inventario, tanto pola súa elaboración como por non ter participado na súa elaboración. Decíamos ao final da nosa intervención, recollida na acta da sesión do 14 de febreiro de 2017, que nos gustaría saber tamén quen foron os concelleiros da corporación mencionados no informe para ter a quen poder facer as consecuencias recriminacións que atopemos ao mesmo. Non queremos facer ningún tipo de recriminación, pero si nos xurde unha pregunta. Se agora as cousas son como son, quen o tivo tan claro no 2017 a hora de meter este camiño no inventario? Eu supoño que todos estes camiños houve unha empresa que se dedicou a investigar a súa investigación, entendo que estaría acompañada no momento por os concelleiros, por veciños, faría esa súa, digamos, a súa revisión. Estuvo exposto ao público e aquí realmente a maior parte dos veces, o sea, prácticamente nadie presentou alegacións, reclamacións contra o inventario. Houbera 10, se non me equivoco. ¿Eh? Houbera 10 solas. Pero, supoño que algunhas, se as que houve, pois, pues, se aceptaran ou se aceptaran, se rexeitarían en función de, digamos, que se tiñen razón ou non os alegantes. Eu supoño que Eu non estuve ni na redacción, o sea, estaba aquí, evidentemente, que bueno, creo que era alcalde cando se aprobou este inventario. Si non podo decir que non tiña responsabilidade en canto á súa elaboración, porque realmente aprobouse estando aquí de xa de alcalde. Então, realmente, pois, non, creo que tampouco non,
ou non haber tampouco demasiadas alegacións, supoño que a xente máis ou menos, o que pasa sempre, non se fai alegacións porque a xente non ven a mirar, non se, de que está, se expón ao público determinados documentos que nos incumbirían a todos para, se é cando, o, cando é un pexón, cando é un tipo de cosas, expón ao público e avisa, se, ou se notifica todo, ou non notificar, senón que se expón ao público para que todo mundo poida velo e que poida decidir por si sí ou non, entonces, realmente non, tamén ora, evidentemente, este camiño creo que se meteu porque un veciño dali alegou dicindo que era camiño público cando realmente non é un camiño público, así que hai de todo. Hai xente que si sí, que se moveu erroneamente, si aceptou ao mellor algunha alegación e se incluíu un determinado camiño cando realmente non se tiña que ver considerado este camiño, neste caso, por exemplo, digo este caso, non outros. Si, sí, pero realmente o que chama atención voy a dar a volta de que haxa camiños que non estean incluídos e que existan, bueno, parece normal e obvio de que poida pasar, pero realmente, e aínda sendo froito dunha alegación que non se comprobara no concello, o sea, calquera viña aquí a decir ese camiño público e metías, non me parece unha forma seria de fazer un inventario, porque estou convencido de que hai camiños no concello que non están incluídos no inventario por descoñecemento e podo entendelo, pero de que haxa algúns que están incluídos sin facer as comprobacións oportunas, realmente que non o entendo. E que sexa a mesma empresa que o fixo, que a técnica municipal, que é desa mesma empresa, e que tres anos despois diga que non pode asegurar que sexa camiño público, entonces como o meteron? Nos fixemos a crítica ao inventario, porque o inventario non vou a descalificalo, pero é o que é. Pero que estas cousas son rarísimas. No, raras non son, son difíciles de entender. Son moi raras. Pero, meter algo que non é do porque se, o sea, que falte algo, porque, eu comprendo. Porque posiblemente a mellor e se é froito dunha alegación, como acaba de decir, aínda o entendo menos. A ver, eu, polo menos, aínda o entendo menos, porque habrá que comprobar se hai unha alegación, no, habrá que comprobar se é público ou non é público. Debe ser antes, justo, antes da OSE, debe ser alguna virían por aí, pero o camiño, pois se dispón mirar ese camiño, aquí é un camiño que non está, bueno, pois igual se atender, no, igual atenderon esa reclamación e se ido para adiante. Eu non me recordo esa alegación. Eu foi aí polo que falei con, o sea, con este señor, con este con Vitoriano, que é o que fixo no seu momento en que quiso a inclusión, o sea, tratou aquí ou deu tratar a documentación para incluir ese camiño. Bueno, Vitoriano en representación dos veciños, vamos, non en representación de solo. De que realmente o que usaba ese camiño prácticamente era él, nada máis, porque é o que vai ao muiño, é o que se encarga de telo como muiño aquel limpo, e todo realmente é o que estaba interesado que se mantuvese ese camiño como público. Entón, posiblemente, hai veces que hai, e supoño que moitos dos camiños, que se en vez de ir ao sitio ver os camiños, se realmente hai camiño ou non hai camiño, igual se fixo, utilizou moitas veces foto aérea, moitas cosas, que realmente hai camiños que posiblemente que non, que non, que aparece un sitio onde pasan moitos, ou habitualmente, a xente, ese é un sitio onde pasa, non é un camiño público. Que pode pasar en moitos casos. Si, sí, pero se é unha alegación, quen fai o proxecto terá que asegurarse, non decir ya la veña para diante. Terá que asegurarse, se non o metiches antes. E o metes froito dunha alegación terás que comprobalo. E que eu de verdade non entendo nada. Bueno. Non entendo nada e non é unha cuestión política, é que non entendo nada desde o punto de vista técnico, é que estamos vendidos. É que desta forma estamos vendidos pola empresa que leva urbanismo, e xa non falo das 4 ou 5 veces que intentou aprobar un plan xeral sin ser capaz, e que estamos vendidos. Habrá que pedirlle algunha vez responsabilidades. Non é comprensible, eh? Pero, bueno, tampouco, non dá pa máis o tema. Por favor, pois, pola nosa parte, como xa quedou aclarado un pouco a historia deste expediente por parte do alcalde, tendo en conta que vai a ser sometido a exposición pública na que se podrán presentar alegacións, tamén vamos a votar a favor deste punto. Entonces,
bueno, procedemos á votación. Votos a favor? Abstencións? 4 abstencións. Pois apróbase esta modificación. Pasamos ao punto número 4, que é relación de postos de traballo RPT. Modificación número 2. Na modificación creo que está a punto de facer un ano, fixese unha modificación de RPT en a cal se produxo pola subvención do titulado un posto de traballo, entón que era un capataz, e se amortizou ese posto de traballo. Con data da hora do mes de outubro de 2021, a raíz da xubilación doutro capataz daqui do municipal, que estaba sendo sustituído por un traballador con contrato de relevo, que era un contrato de 3 anos máis 2, unha vez foi feita, ou sea, producida a xubilación deste traballador, con data 14 de outubro de 2021, o traballador que estaba con ese contrato, ou evidentemente finalizaba o seu vínculo laboral con ese concello, que notificou o seu cese no concello. Entonces, como que desde o punto de vista do equipo de goberno, este posto de traballo capataz entendemos que estaba encuberto con outros postos de traballo que existen na RPT do concello. Entón, propónse a amortización deste posto de traballo. Si o código 30 é un código 3035 da área obras e servicios, capataz, denominación capataz, que se a función sería coordinación de unidades de servicios, tarefas de mantemento e conservación, albañilería, mecánica, pintura, sanidades, sanidades municipais, bacheado de camiños, reformas, bueno, unhas funcións que estarían tamén cobertas con un oficial, como pode ser o código 3036, co oficial de obras e servicios. Que tenen como funcións, ten organizar o traballo da brigada asignada, tarefas de mantemento e conservación, das instalacións municipais, baixada de camiños, ou realmente un oficial de obras de servicios podería consuplir nesta parte ou a labor dun capataz, e por outro lado a tarefa de coordinación de todos os traballadores, de todos os operarios, hai un coordinador de obras de servicios que tamén sería estaría por arriba, que se podería ou sería encargaríase de coordinar. Por iso, a labor do capataz ahora mesmo estaríamos, digamos, está bastante coberta. Por iso se propón a seguinte modificación: amortizar o posto de traballo de persoal laboral coa seguinte descripción: código 3035, denominación do posto capataz, área obras e servicios, servicio obras e servicios, unidades, servicios varios, dotación 1 e grupo laboral 5. Titulación, estudos primarios, dotación económica 30.712,62, forma de provisión, concurso, tipo de personal laboral, tipo de contrato fixo, titulación académica de estudios primarios, formación específica ninguna e observacións ninguna. O artigo 74 do Real Decreto Legislativo 5/2015 de 30 de outubro, polo que se aproba o texto refundido da Lei do Estatuto Básico do Empregado Público, establece que as administracións públicas estruturan a súa organización a través de relación de postos de traballo e outros instrumentos organizativos similares que comprenderán, por o menos, a denominación dos postos, os grupos de clasificación profesional, os corpos ou escalas, no seu caso, a que están escritos, o sistema de provisión e as retribucións complementarias. Dependitos instrumentos serán públicos. Neste mesmo senso, expresase o artigo 38 da Lei 2/2015 de 29 de abril do Emprego Público de Galicia, que dispón que a relación de postos de traballo son o principal instrumento técnico de carácter público que inclui todos os postos de traballo de natureza funcionarial e laboral existente no concello e a través da cal estrutura a súa organización.
clasifica os postos de traballo existentes no seu ámbito e determina o seu contido para a selección e provisión dos mesmos, procurando organizar, racionalizar e ordenar o personal en orde a facilitar unha eficaz prestación dos servicios públicos. O posto de traballo estaba desempeñado por un traballador en régimen de sustitución por xubilación anticipada do seu titular, ou do titular do posto. O contrato de sustitución rematou o 14 de outubro de 2021. Actualmente, coa aprobación da relación do posto de traballo, as funcións deste posto están atribuídas de xeito complementario a dous postos de traballo, polo que, dende a perspectiva dun uso racional dos recursos públicos, é recomendable que se proceda á licitación da prestación de servicio por unha mercantil con recursos a realidade da práctica organizativa das obras e servicios do Concello. Non se require dun capataz de obras e servicios, sendo suficiente con dous oficiais e o coordinador que prevé a relación de postos de traballo para este servicio. Propónse o seguinte: acordar inicialmente a modificación número 2 do organigrama administrativo da relación de postos de traballo do Concello de Boqueixón nos termos que se indican na memoria da Alcaldía do 6 de novembro de 2021, de conformidade co disposto no artigo 169 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, proceder á exposición pública do presente acordo por un prazo de 15 días contados a partir do seguinte ou da súa publicación no Boletín Oficial da Provincia, durante os calos os interesados poderán examinar o expediente e formular ante o pleno as contrarreclamacións que estimen oportunas. Terceiro, o presente acordo entenderase definitivamente aprobado no caso de non formularse reclamacións durante o prazo de exposición pública. En caso contrario, o pleno disporá de un mes para resolverlas. Ten a palabra o portavoz de Veciños de Boqueixón. Ben, nos vamos a apoiar a modificación número 2, basicamente, porque a amortización desta praza responde a unha das críticas que facíamos cando se aprobou a relación de postos de traballo. Moi brevemente, pois, quixéramos recordar, pois, outra vez a corporación, que cando se aprobou a RPT no ano 2020, dicíamos textualmente que houbera pouco tacto no informe de contestación das alegacións presentadas, que o traballo da consultoría non respondía a criterios objetivos de valoración dos postos de traballo, é dicir, fixemos unha clara crítica aos traballos de consultoría. Dicíamos tamén que, ao noso ver, existe discrecionalidade na valoración dos postos de traballo, e no caso deste posto que se amortiza hoxe, dicíamos que non podíamos comprender como un posto de capataz tiña un complemento específico de máis de 18.000 euros anuais. Complemento específico, non soldo total. Reclamamos naquel momento que se deixara sobre a mesa a proposta ao fin de facer unha valoración máis objetiva en función do que deberá ser a relación de postos de traballo e non do que viña sendo ata o momento. Esta relación aprobouse no mes de outubro do ano 2021. Van dúas modificacións sustanciales, coa amortización de dúas prazas. Polo tanto, en só un ano, estamos dando razón ás críticas que fixemos ao traballo de consultoría desta RPT. Por a nosa parte, nada máis que engadir, simplemente recordar ou informar de que se mantivo unha reunión cos sindicatos e cos representantes sindicais dos traballadores para informar desta modificación, que se lle esqueceu de comentalo o alcalde na súa intervención. Tomamos unha reunión cos sindicatos hoxe, aquí na UGO, hoxe mes sindical, convocámonos para dar conta desta modificación. Por parte do sindicato non houve un tipo de queixa. E respecto ao que da quen ten a, digamos,
a razón ou no tema da RPT. A ver, todas as cousas que se fan sempre todas son poden ser mellorables. Si ora ti falas cos traballadores do eu, ti, bueno, ese si sí é unha. Ti ora falas con todos os traballadores do concello e posiblemente todos estén máis contentos coa súa valoración, cos seus monumentos, cos que perciben, que é do que estaban hai 2-3 anos. Entonces, que sempre hai cousas que se dían, como digamos, todo sempre se pode mellorar. Eu creo que por parte miña, por parte dos compañeros do grupo do goberno, eu non valo, entre valorar o labor que facedes vos, que creo que facedes que entendedes que é mellor para os veciños de Boqueixón. Entón, creo que sí, a repetir que era mellorable, sin duda alguna, que se están facendo cousas para acadar que o concello sea sustentable en base ao persoal que precisa ter para prestar os servicios que se prestan, que non sea unha carga, digamos, todo para os veciños. Eu creo que tamén se está tratando de consensuar eso, de facer levar iso a cabo. O sea, que tampouco non creo que haxa que tirar, o sea, nin chamuscar ao grupo de goberno, nin tirar poitas flores á oposición. Pero, non é que teña algunha razón, que neste caso posiblemente teña razón. Solo unha puntualización, fixemos crítica o traballo de consultoría do equipo de goberno. Non, pero non. Bueno, todo ben. Bueno, procedemos entonces a votación deste punto. Votos a favor? Aprobase por unanimidade. Punto número 5 sería toma de reacción dos decretos da alcaldía editados entre o 21 de agosto e o 31 de outubro de 2021. Si, pues, pasou a relación, que vos pasamos todos os decretos para que pues, teñades conta, o sea, que os pisades e poidades ter información suficiente. O punto número 6, toma de razón do reparo da legalidade da Secretaría de Intervención Municipal editado entre o 21 de agosto e o 31 de outubro. Enviouse unha certificación por parte da Intervención da Secretaría de Intervención Ducal, non houve reparos neste período. E agora, como punto número 7, temos unha moción do grupo municipal, do grupo Valinda, que realmente sea unha moción xenérica. Creo que é unha moción que posiblemente, unha vez lida e debatida, posiblemente sea unha moción posiblemente sea do concello, porque eu supoño que todos estaremos ao final de acordo nesta proposta. Vai na ler o José Manuel Iglesias. Moi ben. En Galicia, o sector lácteo posee unha importancia trascendental que se estende ao longo do territorio español, xa que destacamos como líderes nacionais tanto en número de gandeiros como en produción de leite. Poñendo de relevo os datos, na nosa comunidade prodúcese o 40% do leite de toda España e localízanse máis da metade das explotacións lácteas do total nacional. Deste xeito, Galicia produce tanto leite como a suma das seguintes 4 comunidades españolas con máis producción: Castela e León, Cataluña, Andalucía e Asturias. Por outra banda, non debemos esquecer que nos atopamos entre as 10 primeiras comunidades en produción de leite de Europa. Perante a relevancia deste sector, compre sinalar que o incremento dos custos de producción das explotacións agrarias, que supón o encarecemento dos cereais e dos legumes destinados á alimentación animal, os combustibles e a enerxía, dificulta a sustentabilidade económica das gandeirías, especialmente as dedicadas á producción de leite. Neste sentido, o compromiso da Xunta de Galicia a prol deste eido productivo amósase no óptimo desenvolvemento da estrategia de dinamización do sector lácteo de Galicia, cunha aposta firme por consolidar unha relación equilibrada entre gandeiros, industria e distribución para que o valor xerado se reparta de xeito harmónico ao longo da cadea láctea. Esta estrategia ten como obxectivo principal consolidar Galicia como unha das principais rexións lácteas de Europa cun alto nivel de competitividade, sustentabilidade e capacidade de resiliencia. E máis,
É preciso referirse á necesidade contemplada na medida 1.2.1 da estrategia de abordar unha reforma legislativa ambiciosa que permita aumentar a base territorial das explotacións gandeiras como instrumento redutor dos custos de alimentación. Cumprindo esta medida, aprobouse o pasado mes de maio a Lei de Recuperación da Terra Agraria, que, entre outros objetivos, promove como coa ferramenta dos polígonos agrogandeiros os procesos de reestructuración parcelaria e a ordenación dos usos das zonas de producción leiteira. Precisamente en relación con este tema, a Consellería do Medio Rural deu a coñecer un informe sobre a manifestación de interese de proxectos autonómicos que constata a gran demanda de base territorial que teñen os nosos gandeiros. De feito, das máis de 13.200 hectáreas xeolocalizadas para orientación productiva gandeira, o 94% correspóndense co sector bovino, o que demostra o peso que ten o vacún na nosa comunidade, especialmente o lácteo. Nesta liña, compre salientar a importancia que posúen as axudas destinadas aos investimentos en explotacións agrarias, coñecidas como plans de mellora, así como para a incorporación de mozos ou para a instalación de pequenas explotacións, liñas que superan nos orzamentos para o vindeiro ano 2022 os 76 millóns de euros. A estas liñas de actuación súmanse as accións formativas especializadas en xestión empresarial para os gandeiros, Gandeiros 2030, e a posta en marcha dunha aplicación para que os gandeiros poidan calcular os seus custos de produción. Esta aplicación web gratuita, denominada Conta Láctea, foi oficialmente presentada o pasado mes de agosto co obxecto de promover unha contabilidade rigorosa nas explotacións lácteas galegas. De carácter certamente intuitivo, esta aplicación respecta escrupulosamente a normativa contable española e permite obter a conta de explotación e coste de produción por cada litro de leite, entre outras funcionalidades. Esta iniciativa, como as enmarcadas na citada estrategia, responden á necesidade de fortalecer a profesionalización do sector, mellorar a súa rendibilidade e defender a calidade dos nosos produtos lácteos por medio de ferramentas prácticas e verdadeiramente efectivas na práctica, sobre todo nun contexto como o actual de reestructuración do modelo productivo cara a explotacións máis eficientes e rendibles. Neste respecto, é preciso dar un paso máis na consolidación desta ferramenta e capacitala de validez desde o propio Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación, acreditando os custos de produción dos gandeiros ante os primeiros compradores de leite e facilitando, cando sexa posible, o desenvolvemento da súa actividade nas mellores condicións. En consideración de todo o exposto ata o momento, a posta en funcionamento do Observatorio do Sector Lácteo de Galicia é outra prova de que a estrategia sectorial deste importantísimo eido productivo está a dar os seus froitos. Este atópase seguindo os trámites previos ao decreto que o regulará co obxecto de darlle un pulo á produción e transformación do leite en Galicia. Porén, a clave final é que o consumidor final perciba todo o traballo que leva consigo a produción láctea galega e a garantía de que o noso leite responde aos maiores estándares internacionais de calidade, benestar animal e seguridade alimentaria. Neste senso, a estrategia do sector lácteo aposta pola diversificación da produción dos nosos gandeiros coa marca de leite de pastoreo de Galicia. Así mesmo, o recoñecemento pola estrategia de calidade do noso lácteo ten acollemento baixo a marca de garantía galega 100%, que será a panca de promoción de todo o noso sector lácteo. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular do Concello de Boqueixón presenta a seguinte proposta de acordos. O Concello de Boqueixón insta ao Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación a adopción das seguintes das medidas oportunas para habilitar mecanismos que garantan o cumprimento da disposición contida no artigo 12 da Lei da Cadea Alimentaria, actualmente en tramitación, para acadar o obxectivo de que todos os selos da cadea de valor láctea cobren polo seu producto un prezo que cubra, alo menos, os seus custos de producción. E que esta exixencia se contemple de xeito particular no caso dos gandeiros por ser o elo máis feble da cadea. O cumprimento da solicitude realizada pola Consellería do Medio Rural da Xunta de Galicia para que no texto final da lei da cadea alimentaria se recollan as medidas ou modificacións que sexan necesarias para o recoñecemento dos resultados económicos da conta láctea ou outras aplicacións oficiais como forma de acreditación do custo efectivo de producción. Lever a cabo as modificacións na legislación estatal demandadas pola Consellería do Medio Rural da Xunta de Galicia para facilitar a constitución
de organizacións de productores lácteos axeitadas ao tamaño das explotacións galegas como mecanismo para o fortalecemento da capacidade de negociación dos nosos gandeiros. O Concello de Boqueixón insta a Xunta de Galicia a impulsar, coa cooperación de todas as administracións públicas, unha campaña de concienciación dirixida ao consumidor final sobre o papel esencial do sector primario no aprovisionamento de alimentos de calidade, en particular o papel dos gandeiros e dos produtos lácteos. O Concello de Boqueixón insta a Xunta de Galicia a reforzar a promoción dos produtos lácteos galegos, incidindo en aspectos como a seguridade alimentaria, o benestar animal das nosas explotacións e a diversificación da súa produción, coa implantación das marcas de garantía como Galega 100% e Leite de Pastoreo de Galicia. O Concello de Boqueixón insta a Xunta de Galicia a apoiar a demanda de base territorial dos nosos gandeiros como mecanismo de reducción dos custos de alimentación, dándolle prioridade na licitación de polígonos agrogandeiros de carácter público. O Concello de Boqueixón insta a Xunta de Galicia a axilizar a tramitación para a constitución do Observatorio Lácteo Galego provisto na Estrategia do Sector Lácteo como instrumento que permita acadar unha mellor estrutura sectorial para analizar e avanzar nas cuestións que afectan a este eido productivo, de xeito particular a mellora da interlocución e a transparencia entre os diferentes elos da cadea. Bueno, como decía o alcalde, esta é unha moción tipo que nos enviaron, pero consideramos que a situación pola que está atravesando o sector lácteo en Galicia, polo tanto en Boqueixón, é de especial dificultade, sobre todo pola suba dos costes de produción e dos inputs que se empregan para a producción de leite, como é a electricidade, como son os combustibles e como son os piensos e outras materias primas que se empregan para a producción do leite. E dado que xa estamos oindo as primeiras queixas e estamos oindo pois as primeiras intencións dos gandeiros de Galicia e dos de Boqueixón de manifestarse, de reivindicar certos dereitos e certas melloras e certas modificacións legislativas, traemos esta moción pois co ánimo de apoiar estas reivindicacións e que estes sobrecustos que se están a producir repercutan directamente nos costes, ou aínda que repercutan directamente nos costes de produción dos gandeiros, pois que poidan sacar a rendibilidade necesaria para seguir mantendo as súas explotacións. Isto vai a supoñer seguramente unha subida do precio do leite para o consumidor final, pero non estamos tan seguros de que supoña unha subida do precio do leite para os produtores. Entonces, con esta moción pois queremos de alguna maneira prestar o noso apoio a cara a este problema que non está a vir, senón que xa está encima da mesa. Tens a palabra o grupo de veciños. Ben. Obviamente resulta difícil non votar a favor desta moción, a cal vamos apoiar. Mais vindo dun grupo do Grupo Popular, que é o grupo de goberno do Concello, botamos en falta a toma de certas medidas de apoio ao sector lácteo específico do noso concello, que axuden a paliar a crise de custos que están abocados, tanto dende o punto de vista estrutural do sector, polos baixos prezos de recollida, como por outros factores que pensamos que son máis coxunturais, esperemos que sí, que sexan coxunturais, como poden ser a suba de insumos e, sobre todo, os enerxéticos. Por iso votamos en falta pois a adopción de medidas directas por parte da administración local, como podían ser bonificacións no IVA, máis bonificacións no precio da auga, bonificacións no ICIO, campaña de comercialización de leite de explotacións gandeiras radicadas no concello, é dicir, de compra de leite de proximidade, como se está facendo en outros sitios de Galicia, porque do contrario a moción dá a sensación de que é unha moción marco do Partido Popular, que o é, co obxecto de exhibir as bondades da Xunta e mallar no Goberno de Madrid. Esa é a conclusión que saquei. E pensamos que todas as administracións públicas, e todas, remarco en maiúsculas, teñen cousas que facer para axudar a un sector que é estratégico en Galicia e que é un sector tamén estratégico no noso concello, que é o sector gandeiro e, sobre todo, o sector lácteo. Apoiamos a moción, pero
chámanos a atención eso de que se podía aproveitar pois para incluir certas medidas ou pensar cando menos de incluir certas medidas de apoio ao sector lácteo que sí que o está empezando a pasar moi moito peor, non? Porque a lastra dos prezos de recollida vende hai anos, diría eu, a rentabilidade moi escasa, pero ahora o que sí que lle afecta son os espectaculares subas dos insumos, e non só da enerxía e do gasoil, sino de outros vegetais, sobre todo da guerra vegetal que hai. Por certo, é sempre unha guerra que anteceda unha crisis, sempre empeza polas materias primas. Máis nada. A ver, o Concello de Boquexón realmente non influe no consumo, aquí si, ou se compras ou de leito ou de cintas historias, que non é o concello, digamos, un consumidor grande, o que vai a supoñer que as nosas explotacións vaya co que compro, co que compro o concello vaya a sacar de ningún apreto a de ninguna explotación. O Concello de Boquexón leva sin subir as tasas de auga, de saneamento, desde o ano 2016. O sea, o Concello de Boquexón non está incrementando os costes de, digamos, destes consumos de que puxen a auga a ninguna explotación. Sabemos que a maioría das explotacións consumen unha parte pequena do seu consumo de auga, unha parte pequena é o consumo de auga da municipal. O resto é auga que non lles costa nin nada o seu uso, porque é unha auga de minas, a maior parte ten auga de minas, entón realmente tampouco non teñen o coste que te poda baixar o concello, é mínimo. O IBI, na maior parte das explotacións de candeiras, IBI de rústica prácticamente son moi poucas as que pagan algún tipo de IBI. Tampouco non, o concello tampouco non ten moitas que se poderían buscar algún tipo de axudas, a ver en que poderse valorar algún tipo de axudas ás explotacións, pero vendo o que se está vendo, realmente o que unha explotación, pois se merque unha máquina que vale 400 ou 500 mil euros nas administracións nas que estamos, entón realmente esperamos ver está a cousa tan mal ou bueno, evidentemente a situación é complicada para algúns grandeiros. Hoxe en día os grandeiros de Boqueixón que estarán pasando un pouco máis difíciles, sí. Un momento pasaron a mellor, evidentemente, momentos moi bons, e agora hai momentos máis complicados. Queda poucas explotacións en grandeiras en Boqueixón, quedan agora realmente as que quedan posiblemente son explotacións que sí que van a sobrevivir porque están, digamos, dimensionadas máis ou bastante ben ao seu sitio onde están enclavadas. E explotacións de, como por exemplo, que ten na miña casa 8 ou 9 vacas, para leite, iso é unha ruína. Pero levo yo dicindo se eu teño dito a nos cando se momento meu pai e a mi irmão, digo dicindo que se non ti estás traballando todo o día nunha actividade para meter carto do que faz aquí para meterlle para as vacas. Hai explotacións que non teñen sentido ningún. Entón, as explotacións que van a subsistir son as grandes. Vamos, as grandes dentro do nivel que temos aquí no concello, que son explotacións de 150, 200, 200 animales, ou alguna vez alguna máis grande. Esas van a subsistir. Evidentemente, é mellor subsistir como percibindo leite a 50 céntimos litro, que non a 32, que posiblemente con 32 céntimos, e o 32 céntimos traducido a pesetas, venen sendo sobre 50, 60 pesetas. Hai 40 anos, a 70 pesetas cobrados, leite xa nas casas, a 70 pesetas, non había proporción. Entón, a situación é complicada para o sector. Evidentemente, os costes energéticos, o combustible, todo eso, evidentemente, foi a forraxes, porque algunhas, agora a maior parte van se adaptando porque teñen, cada vez ao haber menos explotacións, tamén queda moita terra máis para traballar, teñen máis terra para traballar eles.
realmente é onde van a tratar de subsistir a base de cultivar eles diretamente sin ter que comprar tanto, pero vamos a habrá que tratar de axudalos dentro das posibilidades tamén do concello de modificar determinadas cosas que poidan que les e poidan ser útiles, pero pouco máis. Só unha puntualización por algo do que sí que se pode axudar é no tema da agua, porque aínda que haxa poucas explotacións que usen a auga da traída, saben que por cuestións sanitarias ten que ser agua clorada. Entonces vai ir camiño de... Entonces creo que no tema da auga, aínda que é certo que non se subeu nos últimos anos, unha vaca non é unha persona bebendo auga. Entonces creo que aí, si o concello ten un campo de actuación interesante, pois cando menos para estudiar como se pode reducir ou modificar a ordenanza da auga para eses casos concretos. Eu creo que aí sí que hai. E despois noutros casos, pois creo que no ICIU que tamén debería haber bonificacións de máis do 95%, igual que nas empresas de xeración de emprego, podría haber tamén perfectamente para unha empresa láctea. Que creo que non o hai. Eu estuve mirando a ordenanza e non o contempla. A que está publicada na Diputación do Concello. Podemos mirar de... Pero podríase facer porque as obras de mellora das explotacións agrarias, tamén podemos mirar o libro de ingresos do ano 2020, pois son moitas explotacións, supón uns cartos que é un coste para a explotación que podría forrar e todo eso repercute nos costes do litro de leite. Por eso decía que todas, e digo todas en mayúsculas, todas as administracións poden estudar os casos e axudar, pois, aínda que sexan poucos os gandeiros que xa hai en Boqueixón, non por eso o sector deixa de ser estratégico, e tamén en Boqueixón. Bueno, pois pues procedemos entón a votación. Votos a favor? Permitidme tomar a palabra, vou decir vamos a ver, outro día no mes de outubro o IDAE sacou un anuncio de que un plan de recuperación, transformación e resiliencia sacou para os concellos de menos de 5.000 habitantes un programa de axudas para inversións e proxectos singulares locales de enerxía limpa en municipios de reto demográfico. Programa dos 5.000. Entonces, son varias líneas, unha delas é por aforro energético e outro sería para o tema de sendas. Entonces, optamos por tratar de por un lado, cambio de luminaria LED, o resto do concello que está con lámpara de sodio. Entón se fixe unha solicitude para este plan por importe de 1.698.400 euros, dos cales o 85% financiaría o IDAE e o resto sería con cargo a fondos municipais. Por outro lado, sería outra solicitude en canto a senda, mobilidade peatonal accesible e segura en Boqueixón. Entonces, aí presentamos un proxecto global de 2.974.384,70, no cal van incluídas once itinerarios, serían 17 kilómetros de sendas peatonales accesibles e seguras, no cal tamén 85% sería financiado por IDAE e o resto por o poderío que viene o concello. E parece ser que estánse aprobando, ou vamos, nesta primeira momento haxa pouca partida presupostaria, hai 6 ou 7 millóns de euros nada máis para aquí, para Galicia. Está previsto que amplíen a 150 millóns de euros, entonces
que todas as solicitudes que se presenten, que parece que van a ser atendidas. Entón, no momento en que se poida, digamos, que isto que nos digan que adiante, entonces se retratarían os proxectos e trataríamos de poñer en marcha todas estas iniciativas. Creo que vos pasamos esta documentación para que vises a relación de viales ou polos cales fixemos máis valoracións para que ao final houve que recortar, escollemos eso como podemos escoller outros, pero vamos, en principio é priorizar ao mellor zonas onde hai moita máis veciñanza, sobre todo pistas que sean carreteras que sean municipais, que non sean, digamos, na outra carretera da Xunta, por exemplo, ou da Deputación. Adoptamos por que sean eles os que teñen que facer esas obras, porque tamén están as súas viales. Hoxe estuveron medindo, por exemplo, que van a facer esta carretera toda da Susana hasta Ponte Ledesma. Estuveron hoxe marcando por aí, falei co cargado, para ver se en algunhas zonas onde temos solicitada algunha senda, continuar con esas sendas un poquinho tal, pois a ver se pois aí na zona da Corna, zona lá, un cacho de liño final de Campo Rapado, pois determinadas zonas que están nesta carretera que fai falta, pois a ver se podemos conseguir que nos fagan, ao mellor non é unha senda como a que hai ali ahora por Ledema por aí abaixo, pero o primeiro que se iba para que faga algo máis de seguridade para poder camiñar todos por as carreteras. En estas, pois eso, é moi bonito todas as que puxemos, pero se temos a suerte de que nos aproben estas sendas, depois ainda o problema vai ser por onde as facemos, porque a terra non é nosa. Na maior parte hai sitios aí hai cunetas e hai unha cuneta ainda amplia, para outros sitios é moi xusto. Todos que teñen pide o terreno aos veciños, depois hai que hai todo, depois a ojalá cheguemos a ese momento no que teníamos que ir andar aos veciños e dicir, temos todo este dinheiro, hai que fazer unha senda, hai que temos que chegar un cacho de terreno. Sí, bueno, sí, si eu ainda tengo así allí en Ledesma nunha pista, non labraron no asfalto porque non lle... Tal, non sei aquí... Entón, eso, sobre todo informarvos do que se está tramitando, e se temos suerte, pois, que ojalá que así seja, pois, que podamos invertir todo isto en mellorar tanto a iluminación como a forrar energéticamente, e que todos podamos disfrutar de unhas sendas que máis tarde que cedo imos ter que camiñar todos moito, e ojalá que podamos facer. E agora, entón, pasamos ao seguinte punto, que son rogos e preguntas. Bueno, boas noites a todos. Voulles a facer un rogo, que antes de comenzar as obras, sobre todo as que afectan aos veciños, que están máis cerca das casas, que se comunique para, na medida do posible, evitar as maiores molestias posibles, porque ás veces resulta un pouco incómodo. Xa sabemos que as obras son para mellorar, pero non costa nada que o concelleiro de obras vai o día antes a comunicalo, ou se comunique no Facebook do concello, que para iso está, é gratis. Refiriste ao... Sí. Ali falar, sí. Estar tuvemos co presidente do vosso edificio, o sea, pero non antes, senón, para que dixemos, mira, vamos empezar, para que non dixemos, vamos empezar onte ou vais empezar dentro de días, porque todo depende da empresa de cando viñese fazer o tema de todos. Eu sabía que tomamos con ele a parte dúas veces para informarle de o que se iba a facer, e que a parte nos informou de como estaba toda a linha de edificio para facelo. Mas, claro, non, eu tampouco, mira, eu teríme que empezar algún topo, foi onte cando fixeron, empezaron e acabaron. Pero, o seu topo, o topo fixeron xa onte, onte a noite xa estaba feito. Sí, claro. Pero, evidentemente, interrompemos a todos os veciños, A ver, na medida do posible que se avise, xa. Non costa nada publicarlo no Facebook ou incluso co concelleiro. Non, si a mí falar con alguén da comunidade, mira, avisades aquí que mañán ou pasado van a empezar as obras aquí. Máis que nada, porque ás veces causa inconvenientes. Sí.
Si, non, vete, vete, comía alguén, pois comía sale máis tarde que outro da casa, e pon responsabilidade da cara. Eso. Pola miña parte, nada máis. Boas noites. Hola. Teño que tres rubos. En relación a Ponte de, da Ponte Ledesma, o gaso Concello de Boqueixón que fago os trámites pertinentes para proceder a unha nova limpeza da ponte que anterior foi feita entre xullo e decembro de 2016, sobre todo que se faga esta limpeza para evitar que a situación anterior de abandono se repita e volva a ter un alto custo. Para iso deberíamos de proceder ao seu mantemento de forma periódica. Temos a obligación entre Boqueixón e Vila de Cruces de facerlle un mantemento e unha limpeza todos os anos, para que tamén agora non sei, non hai onde haber moi cardos algo para dedicar esa zona por parte do lado de lá, porque solicitouse tamén que parece que hai problemas de con certas emisoras de televisión, que eso que non, paquete de algún paquete de televisión que non se ven nin na zona de Ledesma nin na zona de Gres. Se me xa 5, 6, 7 veces ao señor alcalde de Vila de Cruces para ver como de ver hai unha torre, a torre que está ali en Castro Mouzo, que a torreta xa si, cando se caeu o temporal xa houve que poñera entre os dous concellos. Agora, realmente, por si fai bata poñerlle algún paquete máis de canales, porque tamén está sin el, pois, que joder, que está no seu terreno, pois que agilice un poquinho o tema, e pois hai que compartir o coste, bueno, pois tenemos que compartir o coste, porque ao final beneficia os vecinos de Boqueixón con máis os vecinos dele. Nada, non hai forma, non hai... Está moi, ten moi... Todos os sacados temos moitas tarefas que hai que atender, entonces aí vamos a requerirlle, pois eso, para poñemos os dous o chegar a un acordo, pois mira, para fazer a limpeza da ponte. Unha, para manter o patrimonio, aproveitando que agora nos van a ampliar o ano veo e todo. Claro, non se escoita, venga. Eso, que a medida do posible se poñan en contacto co Concello de Vila de Cruces e se intente facer esta limpeza para non chegar ao deterioro anterior. Outra é en relación á noticia que vemos na Xanela de novembro, onde se di que o Concello vai invertir 218.000 euros na mellora das 16 estradas municipais. Nada, isto só rogaríamos que se nos explicara pormenorizadamente este investimento. Agora ou no seu momento, ou que non lo pasen por escrito. Sí, vale, pero non é eso que, sí, esta noticia que pon aquí, pero bueno, que se nos explique un pouco como se van facer as obras, se van a aglomerar, se vai botar solo un pouco de... Vale, como estamos tan atrasados siempre, claro, como estamos siempre temos que pospuñernos a tan atrás. Vale. Son estes son tres procesos de licitación. Este é o POS do 2021. Son tres grupos de obras do POS do 2021. Pues, que están, chegou onte, creo que o informe, oficios e apertura do sobre técnico, a oferta económica, entonces, ahora como se puntúan determinadas cosas, como é o plan de igualdade, determinadas cosas, entonces, chegou nos onte a valoración técnica. Entonces, ahora supoño que para a semana convocaremos a mesa para proceder a proposta de adjudicación, e xa, digamos, pois as empresas, pois comunicar que ahora, mío que ten quietos,
que se faz, se é aglomerado, se pode facer na que te o tempo frío ou chova, pero o problema é, se o horas se chove moito, non se pode facer, pero que é o riegos, chovendo algo, pois é mellor estar quieto, porque non, ao final non sirve para nada. Entón, pues, aproveitado o verano. Aproveitou. Non, é que non é fácil, porque entre os permisos que se tardan moitísimo. E agora que se o ADIF che pide un autorización, o sea, te que te autorización do ADIF, que si a axi, que si o agora prácticamente mellor coller é facer os plans con vistas a 3 anos. O sea, como que xustiza, cando chega xa é tarde. Bueno, o último é en relación ao abandono de voluminosos ao lado dos contenedores do lixo, que parece que se puxo de moda agora. Abandonar voluminosos. Nada, se podería facer algún tipo de bando, algún tipo de notificación, algo para evitar este problema, porque a verdade é que ao lado dos contenedores agora tópase de todo. E habendo un punto limpo, habendo un teléfono para chamar, pues reiterar yo a xente de que, por favor, non deixe voluminosos ao lado dos contenedores. Os tirarán algunhas cousas que non lle gustan, pero a maior parte somos os veciños os que dixen. Somos os veciños, exactamente, os que estamos emporcallando o concello. Pues, faremos eso, unha nova campaña de corralla xente que hai un servicio de recollida de voluminosos. Hai os contenedores adecuados para prácticamente todas os residuos que xeramos. Non se digo nada, cando que teña que haxa que recoller o que chama a quinta fracción, que se llaman os orgánicos en contenedor aparte. Eso vai ser a... Vale, pola miña parte... Pola miña parte nada máis. Iván, creo que tamén. Iván, creo que che toca a ti. Sí, vale, boas noites a todos e todas. Ben, eu hoxe vou a ser breve, teño varios rogos e unha soa cuestión. O primeiro dos rogos é porque na xanela de outubro, na páxina principal, na portada, puña limpeza integral do municipio, non? En letras grandes, como titular e tal, non? Fíxose limpeza, certo, de contedores, de fontes, lavadoiros, viais, etc. Non? Pero, limpeza sí, pero integral, total non. A que me refiro? Bueno, pois que faltaron certos viais e non só vive o concello de que se limpe. É dicir, se adecentase máis, limparíase menos, creo eu. Entón, a parte de que se limpe, que está ben, é necesario, e a parte ainda diría máis, é necesario que se limpe, pero máis periódicamente. Como é compatible iso? Bueno, pois hai que verlo, non? Porque antes facíase uns usos do campo que ahora non hai, polo tanto, hai que limpar máis periódicamente. Iso está claro. Pero non só limpar, é importante limpar, pero adecentar. Progresivamente, claro, non hai cartos para todo. Iso sabemos todos, non? Pero creemos necesario que, aparte de que se limpe, que se adecenten certas zonas e de forma progresiva. Porque, claro, se a erva nace no formigón, aínda que se limpe, sigue nacendo. Entón, habrá que adecentar para que non saia. Entonces, se non sai, pois xa non se limpa. Entonces, a iso me refiro eu que con limpar está ben, pero hai que adecentar. E a iso poño un exemplo claro, é dicir, os lavadoiros do noso concello, que insisto nos últimos plenos neste tema. Non? Ben, os lavadoiros do noso concello teñen os seus anos. Non se usan na actualidade prácticamente, tamén é certo, pero non se usan no noso concello nin no resto. Vésese, por exemplo, o concello de Touro. No concello de Touro tampouco se usan, prácticamente, salvo certas épocas, pero, sen embargo, ali adecéntanse.
e na páxina web do Concello de Touro pódese ver, non, que progresivamente vanse adecentando estes. Entón, está moi ben limpar os lavadoiros, fontes, etc., pero adecentar tamén o que se limpa tamén estaría ben, non? Poño exemplo dos lavadoiros basicamente porque teñen uns teitos e os teitos están feitos, supoño, que de uralita con amianto. Entonces, progresivamente, como é un ben público, poderíanse cambiar esos teitos e por de outros adaptados á normativa. Iso entre outras cousas, pero poñolle ese exemplo e outro, por exemplo, pois que moitas veces perdese auga porque non se poñen tubos. Só hai que poñer tubos para que a auga vaya polos tubos hacia os lavadoiros. Iso tampouco é un sobrecusto excesivo, creo. Só é intención de que a auga vaya para onde ten que ir, non? Ben, aparte de que se limpe, que está moi ben, e de que se adecente, que tamén está perfecto, hai certas cousas que hai que sustituir ou hai que repoñer por outras novas, non? E poñolle un exemplo básico. Un exemplo da parroquia da que son, non? É dicir, Pousada ten un contedor na porta principal da igrexa parroquial, non? Fora. É un contedor público, non? Entonces leva coa tapa rota, pois non quero mentir, pero meses, senón anos. Entón, os que van a votar, lógico, non? En plena época COVID, que como non había que deixar as tapas abertas, pois bueno, tería un pouquiño de lógica, pois tirar a basura, así, non? Pero é que agora que chove, pois énchese de auga. Entón, o máis lógico é que, se non lle notifica os veciños, que os propios que recollen a basura, pois se notifique para que se cambie. E se un concelleiro notifica que está roto, o normal é que se cambie. Entón, sería lógico. Pero é que a veces a lógica, non sei, e o contedor tampouco é que coste mil euros. Creo, vamos. E iso é, digamos, o meu rogo. O meu primeiro rogo sería ese. Que está moi ben que se limpe, está perfecto que se adecenten cousas, pero está tamén ben que se repoñan o que está mal. E como iso, outras moitas cousas, pero agora quero precisar estas tres. Rogo número dous. Tamén xa ía na xanela do mes de outubro a clausura do obradoiro de emprego Boqueixón, Vedra, Touro e Vila de Cruces. Boqueixón, Vedra, Touro e o Pino. Entonces, claro, está moi moi ben que vayan os alcaldes, pero a oposición deses concellos tamén se lle podría notificar, non? Vou dizer, porque tanto formamos parte da corporación, tanto uns como outros, o goberno municipal é o que é, pero non somos parte representativa, cada un coa representatividade que se nos deu, do concello cada un do seu, non? Nos do noso, os do Pino, vos os do Pino, etc. etc. Non? Entón, non para ir, pero polo menos por deferencia ou tal, pois notificar, oye, vaise pechar o obradoiro de emprego, se podedes acercarvos, pois estaría ben. Non? Tanto cando se pecha como cando se abre. Porque está moi ben sair na foto os alcaldes de Vedre, etc. etc. Pero bueno, e non é por sair na foto, é simplemente algo lógico, non? É dicir, un obradoiro de emprego, o normal é que vayan os representantes dos distintos grupos, non? Creo eu tamén. Terceiro rogo. O programa dun mes e pico, quero darlles os parabéns, é dicir, non todo vai ser malo. Isto funcionou ben, vai ben, foi todo un éxito, pero sen olvidarse, quero dicir isto así, dicir, sen olvidarse de outras cousas, non? É dicir, a ponte de Ledesma, témola aí, como dixo Carmen, que é unha ponte compartida entre Vila de Cruces e Boqueixón, pois para máis inri, entre dous concellos, podese facer máis cousas que un só. Entón,
uns cartiños que aporta un e outros que aporta outro, podemos facer pois unidades didácticas sobre a ponte, podemos podes facer visitas guiadas, etcétera, etcétera. E todo o que se nos poida ocurrir a uns e a outros. Quen di sobre a ponte, di sobre a ponte de Buxaco, sobre as fervenzas de Donas e de Codeso, sobre os muiños, que están moi ben, que se fixera un libro sobre eles, fai anos, pero como están agora? Claro, é dicir, todo iso está moi moi ben, pero hai que darlle, claro, prioridades, sí, pero potenciar un pouquiño todo. Non só unha cousa, que está ben, moi ben que se potencie o Pico Sacro, as rutas, as lendas, evidentemente é un noso símbolo, pero hai outras cousas tamén, non? E cuarto rogo, pois simplemente sería sobre as escolas deportivas deste ano tentar engadir outras cousas, non? É dicir, nas próximas edicións, pois, por exemplo, non? Bádminton, tenis, deportes tradicionais, etcétera. Poder valorar outras cousas e non todos os anos unha serie de cousas fixas sen posibilidade ou sen outras alternativas a esas, non? Entón, para que se teñan en consideración, digo yo algunhas, pero pode haber outras moitas. E a cuestión é que tamén na xanela de outubro se falaba do Camiño Miñoto Ribeiro, que se iba a potenciar, que se iba a difundir, etcétera, etcétera, toda esa ruta. Entón, gustaríame saber como, con que orzamento e todo iso. E pola miña parte, nada máis. O tema do Camiño Miño de Ribeiro agora mesmo están actualizando o que é a páxina web e os percorridos todos que levan ese Camiño Miño de Ribeiro, porque agora mesmo non está actualizado. Entonces, a parte de facer andainas, de tratar de conseguir que a xente o coñeza, empezar a movelo así, que realmente os camiños dáse publicidade se se usan, se se utilizan. Entón, nós queremos que unha das a etapa que pasa, que unha etapa que remate en Lestedo, para que a xente, os peregrinos que poidan vir, pois se poidan disfrutar e poidan disfrutar de Lestedo, como é a zona por onde vai a pasar ese camiño, pois realmente que tanto o comercio como o distinto como a hostelería, como se pois poidan ou sacar tamén algún proveito. Pero o coste, en principio, vai nos a costar algo ahora reseñalizar, porque aí agora cambiou un poquinho as sinais. Entón vamos a facer unha pequena inversión de sobre 1.600 euros na sinalización desa ruta hasta o Concello de Castrelo, porque depois xa seguiría toda por vía, igual que o Camiño de Inverno e a Vía da Plata, van todas xa por o mesmo camiño, pero vamos a facer eso. Sería publicidade tanto na páxina do concello como desde todas as rutas, facer rutas, digamos por os sábados ou domingos, facer un tramo dese camiño para que todos pues, se dé a conocer máis. É sinalizado, realmente é o que se vai a tratar de facer, non é tampouco dun inversión de moito diñeiro para poder ter ese darlle un poquinho máis de visibilidade. Evidentemente estamos vendo estes días que hai un incremento de peregrinos por a Vía da Plata, o Camiño de Inverno, que hasta posiblemente nunca houve tanto goteo de peregrinos como hai últimamente, nos últimos 2 meses, pasando por Rubiá, base para por todo o Lestedo, Rubiá, Sergude. Realmente hai que tratar de que entre todos podamos facer máis ativo, que a xente pare a disfrutar un pouco sea do Pico Sacro, sea de Lestedo, sea dos paisaxes que temos aí nesa zona. Entón, hai que deberíamos entre todos tamén darlle un pouco máis, non entre acollida e darlle outras cousas as que facer. Non solamente ten que ser co concello que o leve a un lado ou a outro, tamén a nivel
comercial a nivel de deberíase por plantear por parte incluso do mío de algún emprendedor ou emprendedora facer algo en Lestedo para que esa xente que ven camiñando pois que poida que chega a Lestedo e diga, pois hoxe vou quedar aquí en Lestedo, vou dormir aquí, teño onde dormir, pero teño toda a tarde, polo menos, pois, para disfrutar de pois, ir a un sitio, ir a un sitio, todo a moitos lugares, que non, en Lestedo non, realmente non temos nada. Entón, vamos a poñer un, digamos, un albergue, ou se, xa temos que darlle aloxamento cando ven un grupo moi grande no pabellón. Non é un sitio tampouco, digamos, o ideal para a xente que ven, porque se van ao albergue, van ao Reina Lupa. Pero agora mesmo, no, bueno, cando pode estar, digamos, o funcionamento a 100%, creo que son 24 ou 25 plazas que ten, non ten máis, non sei que son 14, non, ese sobre 20 plazas, non ten máis aloxamento, digamos, porque é un aloxamento módico, pois ten, ou vas a agora aos hotel Donas e Cabaleiros, ou vas a Enoturismo María Manuela, ou vas ás Casas a Casa de Casal, pero non, pensa, estamos falando de que son outros precios. Entonces, o ideal sería fazer algo tes unha casa ou tes un Lestedo ou un Sergude chega pegado ao camiño ou non teme pegado, pero nunha zona nun contorno dese camiño tratar de fazer algo para que consiga que a xente che veña valí pois, que si algo de aloxamento, que si algo de comida e todo eso é vida para porque así o que faz é que a xente tea aquí no teu, na tua contorna pois eso, o mira un día ese día vai a ver moitas cousas e vai a visitar máis, vai a gastar dinheiro, que é o que se trata de que se mova a economía en todos os por onde pasa o camiño, que é o que pasou tanto vese na vía da do camiño francés, Arca, Azúa, Melide. Eso medrou porque medrou polo camiño, non medrou por outra cousa, realmente son eran era, Arca era pouco máis, era como Lestedo, ou era menos. E hoxe en día este pegada a carretera fixo incrementouse eso unha pasada e para atrás por onde vai o camiño por arriba incrementouse moitísimo que si casas albergues un todo entonces debía ser tamén os que tamén facilitaron parte da administración pero os propios veciños debían tratar tamén de ter un algo de iniciativa e mirar pensar en algo de eso de montar algún tipo de negocio para poder atender a esta xente que non vai a visitar que non vai a pasar que pasa por diante pasa por diante non nos ve sequera porque no, claro, temos que atraerlos para que queden aquí. Ben, máis ou menos contesteiche. Ou fui ou dei ou dei ou dei moitas voltas. Non, voltas non deches, non. Vale. Non, nada, tedes que disculpar que se me desconectou isto, non hai moitas cousas que Bueno, dixeches. moi ben. Bueno, pois despois escoitas o Si, sí, escoito o audio do pleno, despois xa te mandaría algunha cousa máis logo. Vale, moi ben. Pois venga, algunha cousa máis? Eu Nada máis por Ay, aquí. No, eu bueno, non sei se Xavier quere facer algunha pregunta ou eu quería facer unha puntualización sobre o tema que falamos aquí na no punto da moción sobre o sector lácteo. Eu recordaba da miña anterior etapa de concelleiro que a taxa da auga tiña unha bonificación para as explotacións agrarias. Bueno, non sei, eu, como ben me apuntou aquí tamén Alejandro, non estaba seguro de que esta redución seguise en vigor, foi unha taxa á páxina da Diputación, e o que di é que, ao haberlo establecido no artigo 24.4 da Lei 39/88, establécese unha reducción do 50% da tarifa polo consumo destinado ás explotacións agrícolas. Vale, pois entonces revisaremos para que se lle aplique ás explotacións agrarias a tarifa de consumidores particulares e non a de industriais.
Sí, a particular, si gastas máis de 30 metros cúbicos o trimestre, va subindo de sí, a vexo que subindo. Houve modificacións aquí no ano 2015 da ordenanza. Xavi, non se cheo aquí nada. Non ten micro. Ah, vale. Bueno, pois pues entón, gracias a todos por a vir a asistir ao pleno. Pois pues, teimos ter algún pleno máis aínda antes de rematar o ano. Eso, bueno.